Tierra Universal, que aquí estamos en o Río Eume, que é bastante famoso. E o Río Eume? A festa da Praga, por suposto, que é unha gran festa moi divertida, moi un mapa de as pontes para que vos separe situar e tal. O escudo, o río outra vez, en el baixo, para que se xerar, o tipo está. Bueno, aquí Alonso fala das pontes, caralho, de toda a geografía das pontes. A bandeira, o encordo, por suposto, da ribeira, o pantano, xa está. Datos administrativos, o directorio de recursos das pontes, os endereços municipais, a casa do concello, esas cousas. Interesa. Da cultura, a biblioteca, os institutos, o conservatorio, deportes, o polideportivo, bueno, todos os sitios, transporte, o ensino. Para el deporte, ustedes hai un gran equipo de rugby, o gran tenistas que tamén poden meter. Sí. Seguridade, a policía, efectivamente. O parque de bombeiros. Que máis? Os pedaxes, o estar forno. Pois vexo que estuvestes traballando bastante, Claro. Pois moi ben, sí señor, un aplauso aí para Federica. Falta máis cousas, a ver. Bueno, sí. Xa vexo, Federica, xa vexo o Xeli que está tomando tía. Home, pois, claro que sí. Aquí nos datos demográficos fixamos a das pontes, o índice de poboación, a central, pouco contaminante, a economía,